En medio dunha frondosa carballeira, érguese a igrexa de San Alberte, en Guitiriz. Capela gótica de finais do século XIII, encravada no camiño norte na parroquia de San Breixo. O monumento chegamos seguindo a frecha xacobea, ao cruzar a ponte medieval baixo a que discorre, o río Parga. O envexable estado no que se conserva permite admirar a súa peculiar construción, sustentada por 8 contrafortes cun bocadeirado de granito. Na parte posterior, na ábsida, unha ventá de arco oxival con estrela de David, símbolo que vincula o mecenado do templo á casa dos Andrade. As reformas da capela aprecianse na fachada oeste, coa súa portada e o campanario dunha soa parede de estilo neoclásico. Na contorna, a coñecida como Fonte da Fala, labrada en cantería, con 2 canos dos que emanan augas ferruxinosas, as que a tradición popular atribúe poderes de curación. Preto atopamos vestixios dun antigo hospital de peregrinos, un cruceiro con 2 figuras esculpidas, unha virxe con coroa e unha cunca de peregrino por unha cara e un Cristo crucificado pola outra, completa o conxunto patrimonial no que converxen arte e paisaxe.